Hola, boa tarde a todos e a todas. Sobre as últimas novidades que pudera haber sobre as pensións e demais, xa vai comentar o compañero Gonzalo. Eu quería lembrarvos un tema que está de máxima actualidade, sobre todo tendo en conta a situación de tantísima xente neste país, onde hai uns altísimos niveis de pobreza, tanto extrema como de xente que está nombrada pouco. Entón, creo que máis que nunca é necesario falar da chamada renda básica universal. Como sabedes, en España existen dous tipos de pensións, as contributivas e as non contributivas. As pensións contributivas son un dereito adquirido de carácter salarial, derivado das contribucións realizadas a raíz da relación laboral que motivou as mesmas. É dicir, procede do que se aportou ao longo da vida laboral e a súa contía depende desas aportacións e do tempo en que se fixeron. As pensións non contributivas, pola súa parte, derivan do dereito humano a vivir dignamente e teñen unha especial relevancia en persoas que, precisamente por ser pensionistas, por idade ou por discapacidade, non poden traballar. En Modepen, en consecuencia co anterior, reivindicamos o dereito humano a unha vida material digna para todas as persoas, que se materializaría na implantación dunha renda básica universal. Unha renda básica entendida como unha prestación periódica con 4 características principais: incondicional, individual, universal e suficiente. Universal, para todas as persoas residentes no territorio de implantación, sen ninguna exclusión. As menores de idade cobrarían unha cantidade reducida. Incondicional, a diferencia das actuais rendas condicionais como Risga ou o ingreso mínimo vital, que exixen algún tipo de contraprestación, ben seña familiar ou ben seña económica, esta renda básica recibiríana todas as persoas, sen importar a súa situación laboral, económica ou familiar, como sucede, por exemplo, coa sanidade ou a educación pública. Cando ti entras no Álvaro Bunqueiro por urgencias, non che preguntan o estado da túa conta, aténdente e punto, non? Pois isto sería igual. Individual, a súa percepción e xestión será persoal, para evitar calquera tipo de discriminación por razóns de sexo, idade, minorías ou calquera outra. É suficiente, ten que garantir unha vida digna, alimentación, vivenda, atención médica, etc. Por iso, debe tamén manterse o estado do benestar, porque sin él, ninguna renda básica sería suficiente. Este tipo de renda que defendemos, e que ten como objetivo rematar coa pobreza extrema e reducir os niveis de os umbrales de pobreza, garantir a existencia material de toda a cidadanía, ao tempo que aumenta a liberdade individual. Si ti tes un colchón económico, ainda que seña mínimo, non te ves obrigado a coller traballos perigosos, mal pagados, etc. E ademais reduciría a burocracia, que para as actuais rendas condicionadas é unha burocracia complexa e sobre todo lenta, tanto que moita xente morre sen tela recibida. Ademais, esta renda básica non é un invento noso, deriva da Declaración de Dereitos Humanos Emerxentes aprobada en Monterrey no ano 2007, que recolle no seu articulado o dereito a unha vida material digna polo simple feito de nacer. En esta defensa da renda básica universal coincidimos con outros movementos e sectores
que desde diferentes perspectivas e con diferentes métodos están a loitar como nós por un mundo máis xusto. Por último, dicir que esta proposta, malia que se poden discutir as maneiras de financiala, que se lle poden facer algún tipo de crítica, é viable económicamente, como teñen demostrado varios estudos. E a súa aplicación podería levarse a cabo de forma prácticamente inmediata. Só fai falla vontade política. Por lo tanto, dende aquí, animamos aos nosos dirigentes políticos e a sociedade en xeral a recapacitar, a pensar, a leer sobre este tema e a tomar unha decisión breve. Hai moita xente con necesidade. Gracias. E agora, Gonzalo vainos falar de por que é absolutamente necesario seguir loitando polos nosos dereitos, polo menos para que sigan ou melloren un pouquinho. Boa tarde. Ben, os que estamos aquí, realmente non nos fai falta que ninguén nos convenza da necesidade de estar permanentemente na rúa loitando polos nosos dereitos. Incluso os dereitos que xa foron conseguidos con anterioridade poden desaparecer en calquer momento se non estamos atentos na rúa. A campaña de desprestixio de todo o público que se está emitindo é atroz. Queren arrasar con todo o público, únicamente para beneficio das grandes empresas da banca e grandes grupos inversores. A privatización o único que está conseguindo é que cada vez a precarización da vida da cidadanía sea maior. Estamos tendo un exemplo estes días moi claro no tema de residencias de maiores, no trato que se lles está dando pola escaseza de persoal, polas condicións laborais e, sobre todo, pola alimentación. Están en folga distintos centros en Galicia, un en Lugo e outro en Ferrol, polo tema da alimentación. Dificilmente as empresas que lle adxudican eses servicios o que queren é maximizar os seus ingresos, o seu beneficio. E o beneficio económico privado, o beneficio de atención aos ciudadanos, aos usuarios, non son compatibles. Por eso, estamos e seguiremos exigindo que a atención nas residencias de maiores e discapacidade sexan plenamente públicas, con atención pública, propiedade e provisión económica pública. Esas persoas que son as máis desvalidas da sociedade teñen dereito a ser atendidas en condicións. Non podemos permitir que se maltrate as persoas maiores e discapacitados por non atender adecuadamente o servicio. Por unha banda, están as grandes multinacionales, os grandes grupos económicos que están intentando desprestixiar todo o público para incautalo eles e logo facer o que lles dé a gana. E iso non podemos permitirlo. Hai exemplos varios. Outro exemplo é o que aconteceu a semana pasada do gran apagón que se produciu. Ainda hoxe non sabemos moi ben a consecuencia de que, pero as noticias apuntan precisamente a un interés excesivo
das empresas que teñen privatizado o servicio das centrales eléctricas. Ese servicio que é indispensable, que paraliza o Estado, ao estar en mans privadas, de alguna forma pois están presionando para conseguilo todo aínda. E unha vez que se saiba, esperemos que se tomen as medidas oportunas. E unha das primeiras medidas que se deben de tomar é a nacionalización da rede eléctrica estatal. Esa é a primeira medida que hai que tomar, porque non podemos estar ao albur dos intereses dos grupos inversores que o único que queren é beneficio e non lles importa para nada, incluso arruinar un país. Por outra parte, estamos escoitando a diario o discurso que está emitindo desde Europa e tamén desde o goberno estatal, que temos que rearmarnos ante o peligro de ser atacados, que sabemos por quen. De momento estamos sendo atacados por Trump. De momento é o enemigo máis declarado que temos. E temos que, a Comunidade Europea dice que temos que chegar a invertir en armamento, eles dicen en defensa de que? En armamento, 800.000 millóns de euros. Con ese dinheiro xa se fai algo nos países, incluso en toda Europa. Únicamente co fin de que as grandes, os fabricantes de armamento se enriquezan cada vez máis a costa de fabricar armas para asesinar e para destruir países, non para beneficio da ciudadanía. No caso que haxa guerra, que eles están nos metendo xa a través dos medios de comunicación, están nos lavando o cerebro, que temos un peligro inminente aí, nos poden atacar e hai que estar preparados. No caso de que houvese un conflicto bélico, desde logo os que provocan a guerra e os que venden as armas, nin eles nin os seus fillos iban a estar no peligro de ir ao frente. Non. Iban a ser, unha vez máis, os fillos, as fillas e os netos e netas da clase traballadora, que son os que sempre estiveron defendendo os países. Hai moito patriota, pero patriota de boquilla. Ante un conflito dese tipo, os que ao final pagan o pato son sempre a clase traballadora e as familias das clases traballadoras. Por lo tanto, que non nos vendan mensaxes catastrofistas. Temos exemplos varios. Por exemplo, cando a sociedade é bastante fácil de manipular e os medios de comunicación utilizan todo o seu poder para modularnos o noso pensamento. Dícenos que hai peligro de ser atacados e entonces xa a xente o outro día faltou a luz e acabou o papel higiénico nos supermercados. Esa psicosis colectiva que é facilísimo de meternos. A guerra de Irak, aquela famosa anuncio de armas de destrucción masiva, que a única destrucción masiva foi a que fixo a OTAN, Estados Unidos e a OTAN, e entre os que están na OTAN estamos nós tamén. O ataque que se fixa a Irak, destruíuse un país a base de mentiras, porque non existía absolutamente nada. Temos que ser bastante críticos con todo este tipo de noticias. Agora, claro, a xente está xa co temor de a ver se nos van a atacar, a ver como facemos, o kit de supervivencia. O kit de supervivencia que son 2 latas de sardiñas, 1 kilo de arroz e 4 botellas de auga, que non hai máis. O sea que con eso pouca supervivencia hai que ter. Pero nos lo están metendo. Van pouco a pouco, e a xente xa
Non sei se vos acordades cando a crise do 2008 que nos meteran aquilo de é que estamos vivindo por riba das nosas posibilidades e, por lo tanto, tiña que vir unha crise. Ou sea que nós, os traballadores, somos os culpables da crise. Cando a crise montaron eles. Recordemos a crise da banca, que ainda hoxe nos deron 60.000 millóns de euros que foron do bolsillo dos traballadores á banca. E hoxe están ganando miles e miles de millóns e ainda non queren pagar uns pequenos impostos que lles puxeron. Por eso é moi importante que estemos atentos a todo canto ocurre. En calquer momento, igual temos que facer movilizacións de máis enjundia que das que estamos facendo. Pero é bo que estemos atentos e que estemos preparados para en calquer momento ter que salir á rúa. Non creemos o peligro de que vayamos ser atacados. O único peligro de ser atacados é polo gran capital, que nos quere quitar todos os nosos dereitos. E precisamente teñen para ese discurso encontran sempre alguén que lles botan a man. Hai uns días o secretario xeral da UGT, Pepe Álvarez, acaba de facer unha proposta que ten narices a proposta que fan de que Europa ten que impoñernos un imposto a toda a ciudadanía de Europa para facer frente ao gasto militar, ao gasto de defensa. Esa proposta fixo un líder sindical unhos días antes do 1 de maio. Hai varios vídeos por aí no que está ele falando disso. Se alguén ten dúbidas, hai vídeos no que está facendo esa proposta de que Europa nos impoña un imposto a toda a ciudadanía para hacer fronte a ese posible ataque que poidamos ter. Chámalle defensa, non, gasto de defensa. Un líder sindical que debera en todo caso facer a proposta de que se fixera unha reforma fiscal adecuada para que a riqueza mediante acción impositiva fora repartida equitativamente na sociedade. O que teña moitos millóns, que ten moitos millóns, pero que pague en función deses millóns que ten. E non que pague sempre a clase traballadora para enriquecer cada vez máis o que xa teñen todo. Por eso, é moi importante a loita. Cambiando un pouquinho o tema, pero dentro do movimento pensionista, decir, no País Vasco, o movimento de Euskal Herria acaban de facer unha recollida de asignaturas para propoñer unha iniciativa legislativa popular ao Parlamento Vasco para que as pensións mínimas se igualen a salario mínimo, que a diferencia entre a pensión mínima e o salario mínimo sexa compensada polo propio goberno vasco. Para unha iniciativa popular no País Vasco necesítanse 10.000 firmas. Pois eles teñen neste momento 120.000 sinaturas. 120.000 sinaturas. E o día 15 van facer entrega no Parlamento de Vitoria desas sinaturas para propoñer aos parlamentarios vascos que tomen en consideración a lei que se aprobe, neste caso que se aprobe. Van a ir o día 15 a entregar. Ben, pois o día 3 xa tiñan 12 autobuses cheos para desplazarse a Vitoria para apoiar a entrega na Jurianea, a entrega das sinaturas. Isto é unha mostra de que cando hai conciencia social as cousas se consiguen. E no caso de que se conseguira
o goberno vasco aceptase esa proposta, abriríanos unha porta moi importante ao resto das plataformas de pensionistas de todo o Estado para tamén nos exixilo que se paga o mismo, que se compense a pensión mínima a salario mínimo. Ben, e como vedes, cando hai conciencia, consíguense cousas e mobilizas a xente. E o apoio que están tendo as compañeiras e compañeiros de Euskadi que están facendo esta recollida de asignaturas é impresionante. O apoio, pero total, de todo tipo de persoas, desde traballadores actuales, pensionistas, mulleres, de todo. É, en certa medida, aleccionador para o resto dos pensionistas do Estado como, cando hai coñecemento da situación, cando hai solidaridade, consíguense este tipo de cousas. Neste momento hai outras comunidades que están intentando tamén levar a cabo unha iniciativa deste tipo. Nas Illas Baleares e en Extremadura están xa traballando neste tema. E probablemente Modepel no seu momento, teremos que acordalo, igual tratamos de facer unha iniciativa dese tipo. Xa acabo, xa non vos vou dar mala lata, xa acabo. Ben, alguén me preguntaba que ao principio se había que anotarse para ir a Madrid o 25 de outubro. De momento ainda non é necesario. Ir contando con esa data, o 25 de outubro, ímonos volver a manifestar en Madrid as persoas pensionistas de todo o Estado, de forma solidaria, imos estar aí defendendo os nosos dereitos. Que os políticos, que os grandes grupos inversores, que as empresas saiban que imos estar na rúa defendendo os nosos intereses e non imos deixar que se nos robe unha vez máis os dereitos que temos a clase traballadora, tanto en educación, tanto en sanidade e, por suposto, en pensións. Xa nada máis, gracias a todos. En xuño volvemos a vernos aquí. Es la siguiente: ir todos los pensionistas a la puerta del Senado, porque no hay derecho que esos señores tengan un gran sueldo y los pensionistas estemos cobrando, perdonando, una mierda. Eso es lo que hay que ir a la puerta del Senado, hacer la organización de esa manera, y lo demás no vale para nada. Bueno, se non hai ninguén máis, compañeros do PDS, me pediron que se lera esta comunicación. Como sabedes, o PDS é unha organización dependente de Palestina, que defende os dereitos do povo palestino, que as súas siglas significan boicot, desinvestimento e sancións a Israel polo xenocidio palestino. A solidariedade non é un delito. O próximo 20 de maio serán xulgados en Vigo 8 persoas acusadas de danos, entre comillas, ao supermercado de Carrefour. O tal delito foi unha actividade na campaña de boicot ás empresas que negocian e apoian ao Estado de Israel na guerra xenocida contra o pobo palestino. Pero non é un caso aillado. Aplicando a lei Mordaza, que supostamente ia derogar
o Goberno, estáse levando a cabo en todo o Estado unha verdadeira campaña para amedrentar as persoas participantes nos actos de apoio a Palestina. Detencións e multas a periodistas en Madrid e Alcalá de Henares por portar unha bandeira de Palestina. Desaloxo a golpes dos estudantes encerrados nas universidades, detidos en Santiago por pedir o boicot a Burger King, e así moitos casos que amosan o intento do Goberno de convertir a solidariedade en delito, recortando cada vez máis a liberdade de expresión. Un Goberno que se di progresista mentre sigue comprando e vendendo armas ao réxime asesino e xenocida de Israel, que quere impedir as mostras de apoio populares ao pobo palestino. Estamos diante dunha campaña para calar polo medo as voces que se alzan en contra do intento sionista de aniquilar a resistencia palestina. Por iso, o 20 de maio, ás 11:15 da mañá, temos que presentarnos no xulgado de Vigo para mostrar o noso apoio aos compañeiros e compañeiras denunciados. A solidaridade non é un delito, como dixo o sandinista Tomás Borges. A solidaridade é a tenrura dos povos. Non a lei mordaza. Boicot ás empresas que comercian con Israel. A infancia de Gaza non é unha ameaza. Viva Palestina libre. Bueno, quedamos aquí de novo o primeiro luns de xullo, que é o día, comento que non sabe. A ver, botádenos unha man. Cando é o primeiro día, en que día cadra o primeiro luns de xullo? 2 de xullo? 2, o primeiro luns? Pois quedamos aquí o 2 de xullo, de acordo? Grazas.